paso aos nosos concursantes, aos nosos finalistas, aos nosos cociñeiros de excepción, Iván Rial e José Antonio Paz. Un aplauso para eles. Boas noites, Iván. Como te sintes chegando ata a final? Ben, moi contento. Costouche moito? Un pouco. Sinteste orgulloso de haber superado os teus compañeiros? Sí. José Antonio, contanos, tes algunha estrategia para gañar hoxe? Pois sí, algunha, facer trampas. Vostede sabe que eso non está permitido neste programa. Bueno, si ti non te das de conta, mellor. Cobra, ti verás. Bueno, pasamos isto por alto. Por certo, quen te acompaña no público hoxe nun día tan especial? Bueno, me acompañan gente de mi pueblo y arrabales de mi pueblo. Sí. Bueno, pois creo que, sin máis, vou vos explicar como é o funcionamento desta final. Si te quedas papel. Non te preocupes. Entón, cando eu vos lo diga, teredes 30 segundos para coller todo o necesario na nosa tenda de xentileza de Ultramarinos Puri, como ben sabedes. Non se poderá volver a entrar na tenda unha vez acabado o tempo, de acordo? O reto de hoxe é facer un postre e para iso teredes 40 minutos. Ademais, todos os utensilios da cociña cedidos desinteresadamente por Pozos de Barrena do Barro. Transcorrido ese tempo, os postres deberán ir ao forno, correcto? Tedes todo claro? Algunha dúbida? Pois podedes ir á tenda xa. Dadeos prisa. Xa só vos quedan 10 segundos. Tempo, os seus fogóns. Pois estades listos? Comezamos. Xa.
Acabou o tempo, postres ao forno. Vamos contar un contigo. Se me deixades, claro. Había unha vez un barco pirata que era toda a tripulación tartamuda. E un día iban a abordar un barco por alá polos surcando os mares, e o capitán veo o barco e di: a preparado. Todo Dios preparado. E di o seu capitán: a fum. A fum. A pum. A pum. A pum. A pum. A pum. E di o capitán: a fu, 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 a fu, a fu, fu, a fu, a fu, a fu, a fu, fuego! E di os cañóns: bum, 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 bum.